Mil flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Seguide ese ovo. Salve-se o escaravello que paira! Ei! Ai! Já está ben! Ai, ai, ai! Ei! Oh! Ai! Este lado está ben. Este tamén. Este. Ui, unha fenda. Ai, só é un pau. Ben, ben, miña boliña. Non houbo danos. Ben, que che pasou? Esa cousa veu contra min. Ai, cuidado, Maia. Pero é un ovo. Un ovo tan grande. Que raio pode haber dentro diso? Seguro que é un animal perigoso, tendo en conta que intentou esmagarme. Tamén o intentou comigo. Se cadra é un paxaro, vai nos comer. Teño uns amigos moi medrosos, non podemos abandonalo. Hai alguén aí dentro? Ai! Creo que intenta falar con nós. Ola, eu son Maia, presento os meus amigos. Este é Ben, fai bolas que case son tan grandes como a ti. E Max, ten cuidado e non caias nun dos seus buracos. E finalmente Willy, o mellor amigo que teño na pradería. E ti quen és? Como te chamas? E logo que tal se te chamamos Junior? Que che parece iso? Parece que lle gusta. Willy pensa que és un paxaro, é verdade? Ai. O mellor esa é a nai. É porque treme desa maneira. Parece asustada. Se xoga así con el, o ovo vai escachar. Temos que facer algo. Non teñas medo! Ui. Paxaro! Seguro que non me colles! Estou aquí! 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 Foise, vou necesitar axuda. Imos te poñer nun lugar seguro, Junior. Tranquilo. Bolide, non hai tempo que perder. Shhh, vai nos ver o paxaro. Por aquí! Grazas, Max. Fuches moi valente. Que facemos agora con el? Levámolo de volta. Ben, móstranos de onde veu. Veu dali! Dalá
arriba. Oh, non podemos agochalo nalgures. Non podemos deixalo aquí, Willy. Debaixo dunha folla ou... Vale, está ben, vamos. Vai todo ben por aí detrás. Agarda! Empurra por aí. Cuidado, ímonos cachar. Ai, Junior, estáse movendo dentro. Axudaríasnos se non te moveses tanto. Ai, a miña cabeza! Non tedes forza ningunha, deixademe a min. Vixiademe a bola. Ai, moi ben. Védelo, non é tan difícil. Non! Vai acabar mareado con tantas voltas. Temos que empurrar xuntos para que non xire. E ti promete que non te vas mover tanto, vale? Max, ti vixía a bola de ben. De acordo? Que? Tranquilo, ben. Non vou permitir que se acheguen á túa bola. Vamos, ven. Non sinto as patas. Viríame ben un baño en esterco fresco. Que noxo! Acadámolo. Ben feito. Sería moito máis fácil se non tivésemos que empurrar a túa bola. Deixémola aquí e despois ves por ela. Non se vai ir voando. Que a abandone. Nunca. Non teñas medo, boliña. Non di máis que parvadas, va. Xa, o ovo está onde estaba. É hora de irse. Willy, o niño ten que estar en algures. Temos que atopalo. Ai. Hã? Que pasa, Maia? Temos que buscar onde agochalo. Agochamos a miña bola tamén. Alto! Agochámolo aí. Débese estar aburrindo aí dentro. Ei, Junior, estás ben? Que? Estás aí? Mira para aí, escachache la casca. Que? Pero se case non a toquei. Vamos a cuberto! Estás saindo. Un lagarto! Cuidado, Maia, pode ser perigoso. Pero só é unha cría. Son eu, Maia. Recoñece a miña voz. Xa podedes sair, non quere facernos dano. E ola, cabeza de ovo. Eras ti quen facía tanto ruido, Que noxo. Cheiralle peor o alento que a bola de esterco de ben. En fin, polo menos non temos que empurralo máis. Junior! Oh, non, onde foi? Témolo que atopar antes de que pase algo. Junior!
Junior, és ti! Ah! Ai! ¿Qué? ¡Esa casca! ¡Ladrón de ovos! Ai, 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 ai! Junior! Junior! ¡Cuidado, Maya! Willy, mira! Ai, ai! ¿Dónde está miña cría? Ai, Ah, por fin, a miña cría. Non, mamá! Oh. Ven comigo, meu fillo. Grazas, bichos! Nunca pensei que diría isto, pero vou extrañar ese cabeza de ovo.